Pode ver, meu Marcelo, que queres? É a regra, é o que Vimos o que... É que não nos pode tratar, que tenho que ir ligado. Estás grabando? Sí. É que van por aí movéndose. Eu não vou tomar a cigarra para fora. Vou lhe dar a respeito. Engana esta porra da engana. Viste só a engana. Celebramos a boda deles ali em Cigueiro, pero ali, numa taberna, ao lado do Rio Oeste, troicas, fritinhas, uma maravilha. Pero éramos essas 12 mulheres. Sim, pero nós desde que deixamos o grupo praticamente Complicado foi aqui. eu vim a brincar Sí, claro. sofrer, não? Eu vine a unidade a cantar. E aos outros só A briga tamén viñen eu, pero porque por fora, bueno, sim. Ah, sim. Morreu, não? Eu consigo. A Radio Galinha é diferente nas universidades. Sim. Porque aqueles programas que fizeram o campo grego, Sim, lá na Radio Galinha. o nosso lado. O nosso lado. Eu tenho uma representação de diretores da Rádio Saragossa. o documental creo que realmente, joder, que non é outra historia, non é que Porque amigo, eu día sobre Foi uma coisa que Saragossa programa e não temos. Este foi parte do programa da Globo. Nós vamos uma equipe aumentou a reportagem de todos os daquele povo. Eu fazia na curso do tema agrícola e gandeira, a pescadora, a vida, contexto mental, cada coisa contestava já em direto. Bueno, moi boas tardes, benvidos todos a este novo acto de Asociación Cultural Aberta de Carral e a esta miniserie de charlas dedicadas á recuperación da memoria histórica dos silencios da guerra. Fai uns días tuvemos aquí a oportunidade de estar falando con Elisio Rodríguez, un exilado republicano, e hoxe pois temos a don Avelino Pousantero, que é o presidente da Fundación Castelao, que recibiu os premios Ramón Morente e Sánchez Arguindei de xornalismo e que é un amplio coñecedor dos tempos da guerra e da posguerra, pois, por experiencia propia, e que pois, vai a intentar e a explicarnos o que foron esas vivencias tanto para ele como para toda a xeración que viviu toda eses tempos de oscuridade, por así decirlo, non? Entonces, pois, bueno, é mellor que fale ele. Temos tamén a Mini Amero, de colaboradores nestas pequenas conferencias, que van a aportar tamén os seus coñecementos e datos históricos, e depois, pois, o que queirades preguntar vos. Entonces, sin máis, pois, que penso que o primeiro que fale do que foi esa experiencia, que fale un Avelino, e a escoitalo e a propagar por todo hasta onde cheguemos o que foi a experiencia desta xente que é pouco valorada ou nada valorada, non? Porque temosles que agradecer que mantiveran viva e manteñan viva
pois a luceciña esa que ilumina a xente que estamos intentando facer un pouco máis claro este mundo, por moitas negras sombras que podamos ter por aí. Entón, nada máis, agradecemos a vosa presencia e comenzamos sin máis. Moitas gracias. Un saúdo moi cordial aos valentes que vos presentades aquí para escoitar o testemunho de alguén que tivo, por un lado, a mala sorte de vivir aquel horror do ano 36, cando unha xuventude ilusionada na que me contaba desde as mozadas galeguistas, por exemplo, soñábamos que tiñamos ao noso alcance a maneira de facer unha Galicia nova, distinta, moito máis culta, moito máis rica, moito máis solidaria e moito máis galega. Soñábamos e parece que o tiñamos ao alcance da mano. E de repente todo isto espararouse de unha maneira brutal, salvaxe, inexplicable, que costa traballo imaginar o horror con que recibimos aquela invasión terrena. Eu, por exemplo, estaba facendo o servicio militar en Ceuta. Viñera compromiso para facer unhas oposicións ao magisterio en Santiago. Pasei por Madrid o 1º de maio de 1936. Un Madrid que eu non sei como se diría Moscú, pero que día me parecía un Moscú. Digue será do partido, non é máis que desfiles con modelos vermelhas e tal, hasta rapaciños matizados. Non me gustou aquilo realmente. Non me gustou, pero son testigo, foi así. Eu tuve que ir desde a estación de Atocha, onde chegaron tren, hasta a estación Príncipe Pío, aquí é do norte, que deben ser 2 kilómetros e pico, 3, para o Martín estaba apingalando, porque eu creo que nem circulaban nin autobuses, ningún vehículo, creo que non atopei, ningún vehículo, nin siquiera para o goberno, nada, nin ambulancia circulaba, nin taxi, en absoluto. Entón, pasei por aí, cheguei aquí, fixen a oposición, tiña a oposición totalmente rematada, había que facer un exercicio. Cando tomei parte na propaganda do estatuto aquele de 1936, con un grupo de mozos que eran das xuventudes socialistas unificadas, socialistas comunistas. Un deles, afortunadamente, ainda viviño, vivo e coleando, que é o amigo, o gran, pequeno de talla, pero enorme, de calidad humana, de iniciativa, Isaac Pierpar. Isaac, que 6 anos máis novo cambio, daquela tiña eu 21 anos, a Isaac tiña 15. Entón, 15, eu non sei se daba tanto corto, hai poucos días que xuntos no sitio, perguntei, ti andabas de pantalón corto? Non se acordaba se andaba de pantalón corto, pero era, daba a impresión de un neno que vai a unha escola de párvulos. Pero, sin embargo, politizado de unha maneira moito máis que a min, e moito máis incluso, porque a casa do pai, Camilo Díaz Paliño, un extraordinario escenógrafo, pintor, escritor, amigo entrañable dos homes de Galeguismo, de Castelao, de Otero, de Camilo Díaz, Camilo Díaz era Camilo Díaz Paliño. Era o home que facía propaganda para a empresa Fraga, que tiña os cines máis importantes de Galicia. O Teatro Principal de Santiago, era que facía os cartéis, o Cine Fraga de Vigo. O Fraga non ten ningún parecido. Calquer parecido con a realidade é mera coincidencia, non hai que decir. Pero, pois, este home extraordinario, que publicara incluso unhas noveliñas, daquela novela de colección larga, que aparece como un gran dolmen, aquel era un
se vendían a 30 céntimos, que escribiu ali xente de moita categoría, entonces como Fernández Flores, por exemplo, un dos primeiros, a miña muller, Fernández Flores, por menos dúas noveliñas. Vendías a 30 céntimos aquela noveliña. Hoxe, as que reeditaron, vendese a €1,5 ou así. De maneira, pasar de 30 céntimos, como se recuperou o valor do librinho de casa. Eu teño algúns da publicación actual e conservo uns 10 daquele tempo que valían os 30 céntimos. Era a pequena inversión que podía fazer e había tamén unha revista a nivel estatal de Madrid, Cuentos e Leyendas, me parece que era, que tamén valía así 30 ou 40 céntimos. Eu leí todos os grandes escritores da literatura española naquelas maravillas, ubicadas nunha folla bastante grande, un papelino moi cativo, unha letrina moi cativa tamén. Era que tiña a miña biblioteca aquí completa desas obras que, por certo, cando estaba glorioso, meus pais, por medo a que ali había pois as publicacións da Imprenta Norte de Santiago, e se quixera delictivo telo, eu tiña todos por unha amistade que tive con Ánxel Casal, o benemérito alcalde mártir de Santiago. Publicamos ali un librillo, unha revistinha, órgano quincenal da Federación Agropecuaria do Valdebarcada, o distrito de Negreira. Ali, se eu publicar os vasiños, unhas cousiñas, o meu galego reprendido dos meus avós, e, por lo tanto, sin normativa ninguna. E algunhas cousas corrixíamos o gran Casal. Casal, que sendo xa editor desde moi novo, foi o primeiro que dirixiu unha escoliña en galego, lá nos anos 18, 20, das Irmandades da Fala da Coruña, e nun piso que tiña ali na Rúa Real. Casal foi o primeiro mestre de galego para fillos de algúns galeguistas da tal que quixeron escribir. Bueno, pois tiña unha ocasión de ensinarme, corrixíame as fillas de un galego leal, reprendido así oralmente, e para min foi o único profesor de galego que eu tive. E recórdame que alguna pifia que me corrixía Casal, para min, aprendía a lección, non volvía a cometer aquela pifia. Por exemplo, eu falando dunha excursión que fixera a Ría Baixa, e falaba das jamiotas, unha jaibota, e o jaibota ainda non o coñecía. Bueno, é unha das palabras, entre outras moitas, que Casal me correxía e que me serviu esa corrección xa indefinida. Eu anduve, primeiro, como era membro das Irmandades, anduve con un equipo nunha camionetiña no servicio de recollida de lixo, a primeira que tuvo o Concello de Santiago, sendo alcalde de Santiago Ánxel Casal, cedeu-nos para facer un recorrido desde Carnota, Muros, Trianos, Sanoia, parte da Ría da Luz ao norte, ao Val da María, e aos redores de Santiago, con este grupo de xente, estes das xuventudes unificadas, con Isaac. Eu era o único rapaz das mozadas galistas. Había cousas que me costaba traballo a contar, pero non creio, non veo. Sei que, por exemplo, me tocou ali, tiñamos a nosa megafonía, eran unhas bobinas de cartón, e poñemos bobinas porque algo mellor había, non? Algo máis leste. Entón, eu recordo que a mí tocou, porque íamos por turno, intervindo en calquera aldea, en calquera vila, onde había un grupiño de xente que quería oírnos, por turno íbamos a intervir. A mí, supoño, tocoume en Muros. E en Muros era un cine que parece que estaba no outro lado do cine que se conserva ali, pero non podo afirmarlo. Pero sei que estando eu falando tal, con todo o entusiasmo que podía, houve un tipo ali que dou
viva España. Porque naquele tempo, a dereita de sempre, provocaba o viva España. Bueno, era un que me invita. Se non é con berro, é con unha gran bandeira, que é pelo que cerca. Eu acordeuseme falando dele, presentando o Manolo Camaño alá nos pendellos da Golada, presentando o Manolo Camaño, un homem que no seu tempo traballou naquele grupo, o Flache, da Coruña, e Manolo Camaño foi un homem extraordinario. Eu non sei como se me acordou, temos que ter unha referencia a Don Pablo. E a mí ocurre-se agora pensar que lle cae perfectamente aquela cousa de que se ganara un premio naquela canción europea. La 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 la. Desta cantora que foi moita sonata por aí. E ocorreu-se-me aquele dia, eu fixe moita graça a moita xente. Pediron modos querendo retratarse comigo, porque resultou gracioso. Dice, eu propoño que este sea o himno da Coruña, o himno para Don Pablo. La. Maciel, era o... Xa que quer lá, demos de lá hasta cantar. Bueno, eu... Estamos con a propaganda do estatuto. Andamos com a propaganda do Estatuto Querendo. Isto era, que cada que viva a España era porque houbera uns mítines, que tal foron, me parece que 3 anos, que chamaban os mítines das arengas, que había o Partido Galeguista, na Quintana, na propia víspera do Apóstolo. E falaban ali hasta 30 horas, con máximo de 2 a 5 minutos, máximo. Estando falando un extraordinario orador que foi diputado 2 veces, Suárez Picario, Ramón Suárez Picario, un home de cerca de Sara, unha familia moi humilde, que se formou alá na Argentina, pero que era un tribuno extraordinario fora de serie. Estando falando dese mitin, un facha, santiagués, pois dou un viva España. Entonces, o Suárez Picario dice, se ese viva España é viva a España da democracia, viva a España do progreso, viva a España da liberdade, viva a España da solidariedade, viva a España da cultura. Se é esa, eu sou o primeiro que grito, viva a España. Pero se é a España triste, a España da lenda negra, a España da Inquisición, a España da vergonza, a España da que eu digo, morra, pero o garón, eu recordaba aquilo, acabo de dar unha vida tamén ali. O Viva España, aproveitei e contei a conta. Casi le sacan en hombros de muros. O éxito era para Suárez Picario, pero eu sabía a lección máis ou menos, non o fixen tan brillante como ele, pero salimos moi ben, a quedei, e sigo recordando con moita satisfacción, e incluso con certa divirtome lembrando aquela cousa de muros. Despois de que día tocou a min outra vez en Rianxe. En Rianxe fixen unha cousa moi emotiva, porque para min Castelao xa era unha figura máis que sorraceira. Era a gran figura do nacionalismo galego daquele tempo e de todos os tempos. Entón, pois ali eu dixen que me gustaría ser rianxeiro, sen renunciar a miña patria nativa, que era unha Albarcada de Nogueira a Baña. Pero gustaría ser rianxeiro, porque Rianxe, aparte de unhas xuntas exquisitas, aparte de ter unhas empanadas fora de serie, aparte de os mariscos exquisitos da ría, pois ten outras cousas importantes, como este grupo de intelectuais, como Antonio, Castelao, Díaz e tantos outros. E por eses, eu gustaría ser rianxeiro, sin deixar de ser locales. Seguín tendo, foi outro dos recordos que teño bastante grave. Despois, pasan os días, está logo gracioso, eu estou na casa, ali xa no Albarcada, na miña casa,
E chega un grupo de Santiago, do Frente Popular, que viña a revisarlle armas a unha casa que é famosa porque prepara moi ben o bacalhau ali, Casa Salvador de San Xoán de Barcala. Prepara o bacalhau maravillosamente. Para aquel tempo o dono era Salvador Villar Mayo, estivera en Cuba, era un pouco facha, bastante facha. Ao ver que chegábamos de Santiago a viña para requisar, tiña escopetas de caza e cartuchas, a viña a requisar, pois. E ele non estaba na casa, mandaron unha filla, viñera ali a nosa casa, que a dixeron, veniño, ven ali, por favor, e Lucho, me chamaban de Lucho, na casa, Luchino, ven ali, por favor, que hai uns señores aí de Santiago. E me vieron, e os de Santiago dixen, coño, que faz aquí? Todo na minha casa, na casa do meu pai, e que dedes que pasa? E nós aqui, que era que viste? Pois estamos aquí sendo armas tal, para que a República tal. Pois mira, facendo unha notiña que delegados en min, e deixaron para resolver o problema aquela Argentina. Facendo aí unha delegación, eu sou un delegado, encargo eu de requisar armas e tal. E efectivamente, así fixe. E requisei unhas 12 armas. Entre eles había ali un guarda montes que tiña uns Winchester, chamábale. Era un artefacto que eu creo que se disparaba non salía a bala porque estaba enforrexado, había atacado. Estaba ali o Caranche e tiña 2 Winchesters e eu por cada un fixinho que eu facía un recibo para as armas. Estas armas estiveron en Santiago na víspera de sair o da artillería á rúa. Eu estudei, tiñamos un pequeno coche onde íbamos para traballar nas feiras do pai, e meu irmán maior, que era conductor meu, fomos aquí, estivamos vendo aquilo, os escopeteiros pedindo un vale para tomar por ali un bocadillo nas tascas de por aí ao lado, e de repente houve un apagón. Había aquela ainda que tiña a luz de Santiago, era a central do Tambre, pero era General Galega de Electricidade, ainda non era fenosa, moito menos. Entón, pois, e os cuantos escopeteros, e que fizemos uns coches, vamos aí, tiñan en un tinglado, un galpón que había aí fora de Santiago, donde hai hoxe, onde está esta gran construcción, é o Hotel Aragonés, está todo aquilo. Ali onde estaba a oficina, os empleados que tiñan en Santiago, a General Galega. E chegamos a recibir uns andigos. Isto non é daqui, isto é de Lago Tambre, aquí non é. Todos volvemos a volta, dixo o meu irmão, isto a min cheira má carne. Si, sácalle a pipa do barco, porque se queren que nos vayamos non vamos, non se varemos a certeira. Tuve unha visión do que iba a vir. Efectivamente, tuve unha discusión, estes deben ser fachas, e un facha será a mãe que te pariu, será ti, se te crees. Se queres, vamos ali e preguntamos quen é, e van a dicir que somos. E todos os pibos xa, collemos outro, pechar. E todos dicían, meu irmão, a casa. Marchamos a Barcala, e eu estuve no resto da noite, pendiente de un aparato de radio que tínhamos, bastante bom, era unha do water quente, a cor do mar, para ir a radio dice, e ás 8 da mañá, xa o lese o bando de declaración do Estado de Sitio. Entón, eu estuve xa medio aí, botei mes e pico, pensando que iso iba a acabar en 2 días. E entón, acordame que escoitando Radio Madrid, decían que o Goberno da República acordara que todos aqueles que pertenecían a tropas de Marrocos quedaban automáticamente licenciados. Xa non ten como volver a la. Pero siguen pasando os días. A mí preguntar por mí,
Entón, se escapullo unha turma en casa de amigos, eu ten mes e pico, quixen pasar a Portugal, un tío médico que me enseñaba moito, tal. Se me digo, monés, se vas a Portugal, devolvemos esa luz de pica. A verdade dos mellores que podes, hasta a mí. E nós recorríamos a un tío porque era moi amigo de Carlos Adelo. E entón, pois, digo, se tiraron uns tiros aquí a ventanas. Bueno, volvemos para casa e ao mes e pico eu vendo que non había destrucción, puxe o uniforme, traí por até ao bume. O pai non quería, vamos a un porto de mar, que eu teño moitos amigos e tal, e cois un barco pesqueiro, se a tarde, pois, eu, pois, se abrimos por tantos outros, metido na boca do lobo. Cheguei a tal, nos 24 horas mataron-me ao frente do Guadarrama a zona de Ávila e mandaron-nos curiosamente a relevar a un grupo de soldados de cuota. Por qué? Os soldados de cuota eran uns que botaban uns meses, moi poucos. Se eran 2 anos de servicio militar, se botaban 6 meses, porque pagaban a cuota esa famosa, tiña uns uniformes feitos que se podía, era unha categoría, E por que chamaban? Porque esos eran os burguesiños, e chamaron, non se atreveron a chamar aos soldados normales. Por qué? Os soldados normales sabían que na súa inmensa maioría eran republicanos, iban a seguir pasar. E entón, en pouco tempo, eu creo que foron os alemanes, creo que foron os nazis, os que deron a consigna e impoñednos polo terror. Cargade a todo o bicho de vento que se republicano, tal, fusilade sin pasear, tal, deron, a mí non hai que demostrar, non así, que foi unha consigna dada polos alemanes. A mellor equivoco, porque aquí había xente de categoría, non? Aquí había, por exemplo, o Mola, que nos chamaban Mola, era máis Mola que Mola, e tiña, era o sanguinario tremendo. Bueno, despois eu metei o resto da guerra, incluso terminei sendo sargento de automóviles. Aprendi a conducir, a pedir unha vez para un coche que era para levar mortos, e o que conducía era unha ambulancia, entón pedi un chofer. Eu sacaba na casa do coche que ves do garaxe, meu irmán deixábamos levar a marquinha e tal, sabía por os pelos así algo. Presentei, eu sei conducir. Resulta que nós, o coche que tiña na casa, xa era un 5 marchas, pero tiña, a marcha atrás tiña unha palanquinha no propio para cada marcha. E este outro era unha furgoneta que era do servicio de Plaga do Campo de Guadalupe, e eu non vin eso, e entón anduve discutindo, nem que topaba a marcha atrás. Anduve un mes e pico con ele, sin atopar de marcha atrás. O único que me guiaba era ben. Andábamos a do servicio de Ávila, iba e antes aparcaba fora das murallas e mirábase dentro, había unha plaza que era da ronda, aparcaba dentro. Se non aparcaba fora, e na lugar que dar a volta a todas as murallas. Pois, a falta de experiencia, hasta que un día estaban gritando, digo-lhe, o chofer que andaba antes, eu, por favor, dame-lhe volta aí, estou aguentando e asexando, e tiraba da palanca. Para mí eso era algo novo. E non me atrevía a preguntar, mas se preguntas, digo, isto non sabe, non há verdade. Entón, por si acaso, tan pronto eu vi o comisión, saquei e xa acertei. Pero, a falta de costume do coche, un día indo con a Ávila, pois, oigo un ruido, coño, e vine fundir un pistón. Eu algo idea, algo tiña, pero efectivamente, iba comigo en brigada, e cada outro coche dixenlle, por favor, avise no taller que teña unha grúa a levar o coche, a quedarme sola. E non será que lle falta así. Entón, o que non se me ocurriu, en 20 e pico, xa coa cara estaba seco. Sorte para mí,
vi que había ali unha lata de aceite. E digo, só para mí, porque senón o mellor pensaban que era un sabotaxe, piden informes a Negreira, non vos digo, 2 falangistas que había ali, collego, houveron pasaportado con unha tranquilidade da ciencia. Entón, aquilo, sabía, despois pasei a ter unha ambulancia, unha ambulancia, fixe ali un servicio, cando a batalla de Brunete, por exemplo, ou unha Radiño, eu estaba nun pueblo chamado Nava da Gamella. E era un pueblo que era un enclave entre unhas zonas que eran de uns 6 kilómetros das Fresnedillas da Oliva, onde hai unhas estacións espacial, e a dereita estaba Quijorna, outro pequeno pueblinho, ou se había este pueblo, Nava da Gamella, estaba ali frente ao Escorial, había un declive tremendo, corre un riachuelo no fondo, estaban moi separadas, entón houve un momento que da casa dime, preguntan moito por ti, os amigos teus de Negreira, e a papá di que debes esgueirar no linguaxe dos carteiros e dos trendeixos tamén, e dar o bote, eu tenho que pasar. Estuve entre as dúas líneas, era unha zona minada, por sorte para mí nada, e cando amanecía, botou un momento nunha posición que chamaba cabeza de toro, porque había muitas cabezas desecadas que tiñan posta ali, eu moitos anos, e había unha maneira de falar, o verán me recibido moi ben. E bien a estar dormindo, eu vi aquilo, e es que te queda para atrás outra vez, e tal. Volvín, pero unhas veces, coño, marei, meto de tal, correu a cousa, pasei un mes e pico, que eu, debe ser a situación dun condenado a morte que está en capilla. Eu digo, nada, vamos casar, non aguenta outro. E eu non dormina, porque cando dormir pegaba os botes, porque xa me casar. Depois me dixo santa cousa, cando isto de Brunete, eu, coa miña ambulancia, fui a recoller os últimos que quedaban ali nesta de Quijorna. E eu que levaba unha orde, ali, do tenente coronel, na Cruz, aquí, na Nava da Gamella, para entregarle ao jefe de Quijorna. Para aquí xa, os soldados que estaban na guardia, uns kilómetros antes, pararon, aquí non pode pasar. Eu traigo isto, entrégalo se queres, senón non pasa. Entrégalo, podemos chegar. Entón, que diría, hasta recordo que estando ali, de repente oímos avión, non? Era como a aviación, se era máis a aviación franquista, xa comía a maioría da aviación que había naquele tempo. Eu estaba ali, e aquí, deitado nos armas e mirando un aviador non sei que viña un tiro, unha bombiña, e se vexe a mujer de dar tempo a pegar os altos capares, pero estando nesto, unha néspera, carallo, me pega un pinchado. Eu xa recordo que dixe, maldita néspera, que se podes pinchar ti e as comadres todas, que eu non me movo daqui. Non fora máis que unha, já que é un detalle máis. Saquei os últimos que quedaron ali. A ambulancia tiña 4 camillas. Eu sabía ali cerca de 40, de pé, hasta nos guardabarros, os últimos 40, salieron por mí. Entonces, incluso, citaron aquello como unha cousa de certo heroísmo para ver salvado aquel estado. Entón, atendemos despois a facer un curso de sargento de pobres, atendei, seguindo ben fibrado. Eu tiña aquí as varias cousas, e unha delas fala daqui de eu un libriño que titulo Alivio, tarefa do 80, e que recollo unha serie de artículos, lá dos anos 60, 70, saiu aquí, e curiosamente fala de aquí en Carral. E se lembro que Álvaro Monqueiro,
dixera unha vez, cando lle demos o Pedrón de Ouro, o que perdeu hai 30 e tantos anos, cando lle demos no ano 1980, o Pedrón de Ouro a Álvaro Cunqueiro, o home, emocionadísimo, ali na horta da Casa da Rosalía, xeu simplemente, profundamente emotivo, e máis por ser aquí, na Casa da Cantora. É, para min, é un dos tantos lugares de Galicia. A partir daquela, eu tomei nota, digo, hai moitos outros tantos lugares. Un deles, para min, é Carral, a cousa dos mártires de Carral. Nós, os galeguistas, vimos a un dos lugares sacros da galeguidade. A este povo de Carral, metido na mellor historia do ressurgimento, polo sangue generoso do coronel Don Miguel Solís Cincuenta, e os seus 11 compañeros, e outros nomes, todos eles morreron fusilados ás 3 da tarde do 26 de abril de 1846, á beira das covas aí do cemiterio de Paleo. E agora, este é o seu hermano, 72, 73, os membros do Pedrón de Ouro acordáramos facer unha peregrinaxe neste día, o día 25 de abril. Nós éramos, parece, 12 ou 13 como máximo. E viñamos en dos coches, me parece. Fíxenos gracia que levantarnos na cheia de equipos da Guardia Civil. Dixemos, debe andar por aquí algún jarifaz, por eso, porque senón onde irán tantos. Nós chegamos aquí, nin siquiera sabíamos que eran Paleo. Buscáramos aquí a Casa Segura, vimos, que eran Paleo, onde están? E por onde só é Paleo? Por aí, e chegamos ao Paleo allí, vimos, había uns 30 guardias civiles. E nós éramos os civiles. Os guardias, hasta se sonreiu cando nos viu. Nós quedamos a mirar, pasamos tranquilamente diante dela, non sei se nos saludamos, pero boas señores, fomos, era unha misa en galego que dicía o crego de Campañón, un nome venerable, que ali en Campañón había xa a misa en galego, xa naquele tempo. E este era o membro, aquele era o home de Benemérito. Dixe misa, despois da misa, fomos ali, nos dixo onde estaban as sepulturas. Estaban cobertas de musgo, que ali nos estivamos, unha raspuñazo, fomos os coches para sacar, que era un desmontado ou algo así, para que localizamos. E vamos uns camiños moi sinceros de flores a primeira linha. Foi unha aventura simpática que eu lembro aquí. Non, esquece. Despois, me parece que outra máis, aquí, o sea que hai, eu estive aquí un 23 de abril, que deu ser no ano 72, 73, non sei exactamente, non sei se ao mellor unha foto recordaremos con máis detalle. Depois eu tiña que podía ler, tiña que cousas, por exemplo, unha cousa que fixera, era unha cousa que foi falando dos escritores que falan do significado da saída do grego, e de 28 de xunio e do 18 de xunio de 36, unha cousa organizada por Luis Montero, que se fixera lá, Catoira, cousa. Eu recordo que, por exemplo, aparece unha cousa, me parece, na nosa terra que di, tivo lugar o sábado 25 de xaneiro de 1936. Tivo lá un grandioso mitin, unha asistencia de perto de 3 milleiros de persoas. Interviron os irmáns de Benito Pousa, de Riego e Suárez Picado, para a maioría. Este acto foi organizado polas sociedades agrarias do distrito que concurriron en masa con bandeiras e ateigados de enorme entusiasmo. Os oradores trataron todos os problemas deste índice en relación coa situación da República
de Galicia e aludindo ao momento electoral. Electoral referíamos a cousa ao referendo do estatuto. Grandes opcións se poderon dito polos oradores. Despois acordome, antes disto, o 3 de marzo deste no cuartel de Ceuta, eu, com a firma de varios compañeros, puxéramos un declarado ao Partido Galeguista, porque morrera Antón Vilar, que era elegido, que non chegou a tomar parte da eleición da eleición de febrero de 20. Morreu 3 de marzo, antes de poder tomar posesión. E que era unha breve nota en que damos un pésame a toda a familia deles, aos galeguistas en geral, a Galicia toda. Despois hai, curiosamente, un mitin en Santiago, cando estaba eu, foi en xuño do ano 36 tamén. Fai pouco que atopei o Isaac cando inaugurou o novo edificio aquel, a partir isto, que ten aquí no fotocopio. Bom, a los trabajadores de Santiago, organizado por los maestros cursilistas, se celebrará mañana domingo, día 7, a las 10 en el Teatro Principal, un gran mitin en el que tomarán parte varios oradores. Concurrir todos en masa a este importante acto en el cual se hará patente la crítica situación de 23.000 proletarios de la enseñanza en paro forzoso, a fin de exigir el exacto cumplimiento de sus artículos 26 y 48 de la Constitución mediante la República y de la cultura popular. Estos artículos eran por la sustitución da enseñanza religiosa. Entonces, no mitin falaban Avelino Pousa, Moncha Martínez, José Seixo e Fernando García. Fernando García era un maestro moi popular en Santiago, era de traballadores de enseñanza, foi dos primeiros paseados en Santiago. E destes outros, Dona Moncha, non sei se morrería cos anos, e os outros, non sei que foi deles. Por a frente, unido de todos os trabajadores, por la escuela proletaria, por las alianzas obreras y campesinas, UHP. De maneira que isto é a requisa de armas. Está que como aquel, pois salvoume, figurei en 2 consellos de guerra. Non, a requisa de armas, sei que éramos 12, salvámonos 2. Por unha filha de 8 anos, morreu no Boca Santiago, salvouse, era un estudiante de medicina, morreu como medio fallado. Outro, Meta, que preguntaba onde andaría, non sabía. Reclamábame de Negreira a Celta, e de Celta reclamábame a Negreira. Eu escribí cartas a unha de miñas irmás como afillado de guerra, acho que ia ter unha vida de guerra hasta 17. Para rodillas, era unha maneira de distraerse cada día. Outra cosa é, sobre todo, lograba excitar, mandaran alguna prensa do Vigo, mandaran unhas latas de conservas de tan, que viñan non moi ben calquera cousa, mandaran, ademais divertían. Non só eran outras miñas das 7 mariñas, senón que escribían de outros amigos. Estaba nunha zona de un frente tranquilo, casi non había máis que algún enfermo, ali casi non chegaban as balas, e entón, houve uns meses que eu pasei francamente ben, e entón, despois, aproveitei facendo arcalladas como este. Pois atopei, ali, no frente, atopei o brigada xefe da Guarnición, da Guardia Civil de Negreira, e que a mí tiña unha simpatía especial, se daba cousa, diga, faz por aquí, que vou fazer? Aquí estou, intentando cambiar a temporada. Eu non teño vocación de militar, quería licenciarme tan pronto poidera, pero teño medo de voltar a Negreira. Teño medo de voltar a Negreira, tranquilamente. Has de entrar ali, de uniforme. O uniforme era un uniforme moi bonito, parecía un almirante,
Era traxe azul, era feito e tal, tiña de outras cousas, automóviles, e tiña automóviles, un volante era automóviles, porta de automobilismo, e tiña un lema de ingenieros. E máis, eu chego un momento despois de que era nos anos aquí da posguerra, que eu non podía ter escola nin interina, eu quixen ir á División Azul. Quixen ir á División Azul e fui-me apuntar. E fui-me apuntar, pero vou coa condición de que vou como sargento de automóviles. Era xa non, como sargento de automóviles non, se queres ir como combatiente. Eu iba disposto a, por un lado, se podía, se había posibilidades, pasaba. Se non, estaba disposto a fastiarme a man para que me hospitalizaran, deixar que me acollera aquí en Mañó Orlando, que me acollera o ventilador do coche, e tal, para que me tuveran que retirar da retaguardia. E entonces, con eso de ser un loitador en favor dos alemáns, dado que os alemáns viñeron aquí, os famosos da Legión Cóndor, aquí eran os mozos normalmente, e a uso fluctuaron, moitas damas españolas, hasta patriotas estaban, non? Entón era para cobrar unha deuda histórica. O dentro de volverlle podemos ser unha propina aos alemáns, pois é por eso, non disposto a cargar unha mamada. Son arreglando as cousas por fin logrei que un almacenista de Santiago que fora alcalde de Santiago, nos primeiros, con Jorge de la Riva, Barba, eran uns irmáns que tiñan un almacén de texidos, os que lhe compraban ao meu pai algo, tiña un almacén de texidos. E entón, dixo a don Jorge, dixome un certificado da adhesión ao movimento, e a adhesión de unha primeira escoliña no Pedal, presentei as primeiras oposicións que fixe franquismo, o primeiro ejercicio salir do movimento, o primeiro robo, foi nieta. Sei que chegou unha remuntación de un crego veciño meu, dicindo que eu era un peligroso roxo separatista. Porque para aquel tempo non era nada, era un pasaporte. Así, eu salí xa, e que era portugués, e dali, fui un campeonato temporal, e aquí estou. De porque se me conta que outro nas miñas circunstancias sale tan ben librado como a mí, gustaría traballo credo. Porque eu figurei en dous consellos de guerra, non pola sangre, noutro por este mitin, era un mitin máis. E entón, aí así, saliu, pasou a cousa. E aquí estamos a contar o que nos estamos. Como volviches a Negreira, a primeira vez que volviches? Bueno, a primeira vez non volví a Negreira. Os cursillos esos de sargentos de automóviles eran un alemán, eran estos alemáns, ciudadanos. Eran na Coruña. Eu tiña tantas ganas de ir a Galicia que eu solicito os cursillos esos de sargentos. E entonces matinei. É como chego a Coruña e se encontro aos falancistas, aqueles dous de Negreira, que lhes digo. Eu acabo de estar seguido moi ligeiramente cando quedou despois do Brunete. E bueno, vou a poner no balón referido, e entonces vou chegar e digo, bueno, eu contei ao coronel, chefe do meu sector, contei o que era a miña historia, pero que hoje está, e o coronel dixo, tranquilo, podes ter fazer isto, vai ali, e olha, se alguén se mete con vostede, que mire se ten unha folla de servicios como a que ten vostede. De maneira que o mire ben, porque buscaremos as pulgas ben. E efectivamente andando chego ben a Coruña. E salgo a tomar uns viños por aí na Rúa dos Olmos, e todo, pero o interesado, o
sempre falando, digo, como, que passa aqui? Vai ver, ninguém já vai ver um curso de sargento de automóveis, porque, mira, eu já tive nestes anos já, eram quase 2 anos, assim, levava as passeios mediante estreitas, como para contar-lhe ao meu coronel, o que era tempo, todo dia o coronel, mas usted tranquilamente, es de aquel certeza, vete com usted, se pretende, que mire a ver se tem uma cousa, uma folha de serviços como a que tem usted, pura invención, pero saliu moi importante, sempre tipo, aqueles días comentou con algún outro, caralho, fíxate ti, chega un roxo como a pousa, e aí resulta que te vi. E olha, o que se mete con ele, que mire se ten unha folha de servicio diferente, unha que ten, toca. Andei a botar dentro, tranquilillo, Mas é que esta historia é máis dramática, se se queres. Mais dramática non para pasar pasadas estreitísimas, horrorosa, sentirse un condenado a muerte, como aquela que estaba cando que se pasar. O sea, que era unha cousa tan ingrata, un que nunca soñou facerle mal a ninguén. Porque, efectivamente, que non xogábamos con lume, por exemplo, requisáronos, quen pensaba que iba tan fácilmente facerse tal, bastaba requisar unha arma, costaba a vida, a cousa que este requisou unha arma. Eu sei que pude recuperar as armas entreguinas todas, e recollía o archiviño que lle daba ao rei. Só houve aquel paisano que tiña 2 vinchetes, e dille 2 rios, e despois pedinlle un millón. Era unha bellísima persoa, e dixo, meu millón. Eu ofrecía-lhe, pero eu non cobro por si aí, non. Olha que hasta ese tuvo moita sorte. E grazas a eso que se intentaba. Bueno, Avelino, como, ou sea, para coñecerlo, para que vos deades conta de quen é, pois pode contar desas anécdotas que nos contou unha pila delas. Realmente Avelino, como se chama, é o bicho do peto. E entre as moitas cousas, para entrar na dimensión humana dele, as moitas, hai unha que nos sorprendeu sempre, é un gran amante da música, incluso foi cantor do grupo, e toca os moi ben o tamboril e outros instrumentos. E hai tempo que a mí que me fixe un regalo maravilloso, puxose un día, non sei se te acorda, gravaches unha cinta inteira con cancións que tiñas nun cancioneiro. O cancioneiro dos cursiños agropecuarios. Efectivamente, daqueles, porque tampouco dixemos na avanzadilla de dicir cousas. En Lugo foi moi coñecida, ao mellor aquí non tanto, pero en Lugo sí unha experiencia que houve, motivada posiblemente por Antón de Marcos, Antón Fernández López, que era pois un home que tiña por aquel entonces pois bastante pasta e que se permitía o luxo de unha finca cerca de Sarria, en Ortoá, pois se creara unha escola agraria, a Escola de Barreiros, unha escola onde se experimentaba e podía dar un fruto de un futuro moito máis venturoso para o agro galego. Avelino participou daquelas experiencias, incluso foi estudiou na misión biolóxica de Pontevedra e na de fruticultura de Logroño, non era? E foi acabando a experiencia para impartir un montón de cursiños. A nós non nos pillou, as nosas promocións de magisterio de pedagogía non nos pillou, pero os anteriores a nós pillaba. Deu moitos cursiños, de tal forma de que non nos sabedes, pero antes en magisterio unha das asignaturas que se daba era a agricultura. Nos chegamos a tela, pero non coa impartición destes cursos. Dabas a agricultura porque se sabía, cousa que hoxe se ignora, de que moitos dos mestres iban a ter que estar en contacto con unha ciencia que é a da terra, a de sacar o froito da terra. Pero, bueno, a mente iso, dos cursos que daba referentes a que tuvera que ver co cooperativismo e ca agricultura, pois Avelino impartía cancións, é dicir, defendía a nosa música e a nosa cultura, non tanto ca palabra, sino tamén ca música, con esas pequeniñas cousas que empezan a sentar as bases e a conformar as entrañas de cada persoa.
Eu recordo que me gravou todas aquelas cancións, todo un grupo cantou, e podes nos contar como era aquilo, porque así tamén rompemos tantos xelos. A min, bueno, pois non convén poñerse tan triste, aquilo da guerra, pois é dramático, certamente, e é unha cousa que se nos bota en riba os que non tuvemos a experiencia aquela, e vémoslo como un algo que hai que devolver a dignidade, e sobre todo a memoria, que é o principio da fe. E ten claves importantes. Eu recordo que nunha pasada nunha conferencia que aquí estábamos no público, desvelanse datos como, por exemplo, do millo híbrido. Aquí había unha misión biolóxica e aquí había moito adiantado en canto a experimentación e cousas agrarias. Este non era un país pobre de necios, era un país que estaba funcionando coa esperanza da República. E todo eso venderon os franceses pouco tempo despois que un premio. A misión biológica logrou crear os primeiros híbridos de millo europeos. Porque Gajasty, que era o director, cando foi ligado a Pico, Gajasty traballara en Norteamérica cos creadores dos híbridos americanos. Pero resulta que aquí, partindo de millo galegos, que lle pediu aos mestres e aos gregos que lle mandaran unhas espigas de millos típicos de cada zona, fixis unha colección, e depois foi facendo selección, foi facendo o que se chama autofecundación, o sea, a cada planta poñerlle unha bolsa, a flor masculina, outra a flor femenina, que son as barbas, e no momento dado sacar a bolsa que ten o cole, e poñer a baixa. Entón, eu fixi tamén isto. Eu traballei en Canarias, en Verón Millo Canárico, era a misión biolóxica que chegou un momento que tiña un sindicato de produtores de sementes para producir millo híbrido galego para Galicia en primeiro lugar, e depois para incluso para exportar ao mundo inteiro antes de chegar aquí os híbridos americanos. Resulta que eso, os aproveitados daquele tempo, algúns do sindicato integraron nos sindicatos verticais, entón acabouse, mataron a galiña e os ovos de ouro. Aqueles foron uns extraordinarios proxectos que se perderon. É un proxecto que podía darle a Galicia moitísimos postos de traballo de técnicos de grado medio, como capatazes, para facer masivamente isto, pero era así, uns centos ou miles de técnicos que podían ter uns sobros dignísimos e non ter que ir ao estrangeiro. Perdeuse por haber tirado na borda aquel proxecto de Gajasty. Aquelo foi un sollo. Pasaron anos, empezaron a vir os híbridos norteamericanos, pero esos híbridos norteamericanos, na primeira etapa, sementábase o híbrido norteamericano e o millo do país crecía moito máis. E o híbrido norteamericano quedabase. Salvo que despois, cando ben abonado, e vindo o tempo, despois ao final daba máis a cada país. Pero, en cambio, chegou despois un millo que viña da Francia. Francia naquele tempo non tiña nada organizado, pero empezou a crear os equipos e pois en contacto con a misión biológica. E a misión biológica mandoulle parte do seu material genético. Entón empeza a ir o millo de Francia e o millo de Francia xa na primeira etapa. A pega que tiña o híbrido americano, este era mellor xa na primeira etapa, mellor co país, e mellor desde logo co americano. Entón eu pregunto-lle a outros dos homens, Xosé Luis Blanco, que ainda estou con ele, no mes de agosto, xubilado, xa en Barcelona, que foi o único discípulo de Gajasty como home creador de millos. Eu preguntei-lle, que pasa aquí? Por que lle pasa a este millo francés? Por que se dá tan ben? E pois me dixo, tan ben, porque a mitad de origen galego. Os franceses non tiñan nada feito. Recibiron algunhas líneas puras nosas. E estes millos franceses teñen unha mescolanza, pero das 4 líneas ten que haber dúas para crear un millo simple, dúas,
Pronto, e os simples, depois converxen dous simples e van un doble híbrido. Das 4 líneas do doble híbrido, 2 son galegas, por iso se dan cambios na terra. Cuidado, mira, o que podemos nós ser abastecedores do millo a toda Europa, creando unha riqueza dun valor incalculable, foi ao revés. Pola mala política, pola desgracia, na Guerra Civil, e as súas consecuencias, e dos politiquillos rastreros que entraron aquí, facendo capicadas. O sea, que isto foi así. Si, pero aí non me contaches do grupo de... o do grupo dos jabatos. Amen e sus jabatos. Pero sempre é moi dinámico, organizaban grupos de teatro, organizaban un corillo, tal, entón, cando unha escolinha enterida de Cedeira, había un grupo teatral boísimo en Ponte de Mera, de Ortigueira, eu dixen, a mí me gustaba moito a cousa do teatro, pero quedame un pouco incómodo. Coño, que che incómodo, ven aquí, toma parte. E recordo unha cousa, unha obra de, non me acordo, que tivemos cuidado con a paca. Era un sainete cómico de Gracia, e había ali un tío que era, non sei, non? Mas un eu aceitei un papel, fun ali unha ou 2 veces. E despois, eu fixime aquilo, todo un éxito total, que incluso roubei o personaje principal, fixe que roubarlle na escena, estar os dos en escena, e o outro que era o que levaba para cantar. Eu doume por... tiña ali, facía de unha vez que pasaba moi mal, que estaba flaquiño e tal, e acordome que no meu uniforme había unha rapaza, unha actriz extraordinaria, e o pai tiña ser un barrigán terrible, eu quería 3. E acordome que me preguntaba uno, que tal andas ti? Pois mira como ando. E eu digo, e despois, nunha cena que eu ia controlar todo, a mí ocurre-se-me, había uns cuadrinhos pequenos, eu non entro na ida, entón non vai a porta, o cuadro, entón ao peto, a ver se me cabía ao peto de Luís do Reto, caso que encárgame de dirigir aquele. Porque, ves, aquí xa era un suplente ali na escola, eu vivi ao grande. É unha fonda para que tempo extraordinaria, en Ponte de Mera, con o grupinho aquel, actuamos en Ortigueira, en Cariño, en San Claudio, parece que en Cedeira, e ali repetiuse tal. E incluso ao retiro aí, eu conservo un anuncio, por exemplo, recordo que fixemos versinhas así, moito me rico a vaca, dixo o peio, dixo os racos, que a foi ver a San Claudio cando lhe representamos. Se a volven a poder, demos as buxas de volta, pois cuidado con a vaca, é cousa de cuidado. Pois, basta a ocasión, amigo, porque van a poñer en meta. Podes ir a feira para permitir poñer esa fiera e a pois dentro do pretexto. Pois se poñen dentro de buxas de volta. Pois cuidado con a vaca, é cousa de cuidado. Ortografía media, como cousa de propaganda, o sea, tu era un excitazo. Pois, máis en Lugo, porque só posibles en Lugo. Porque Lugo estaba de catedrático nun instituto femenino, un compañeiro meu do seminario de Santiago, botei 5 anos, tinha aprobado 6, xa era medio crego, pero o crego un pouco recartado. Entero que está ali, Don Francisco Cando, morreu para 2 meses. Pois escribo-te, mira,
Eu quería fazer oposición, pero aquí non teño nada que fazer. Se vou logo ti venderásme para que non me fagan isto, porque xa me pasou, non pasou. Vente tranquilamente. Como logo, levei os primeiros números, apelei, e incluso, pois, fixenme popular ali, e tuvemos que fazer un curso de Frente de Xuventudes. E ao final, eu fixenme máis popular, porque fixe unha poesía de chunga para ler no Alto Central. Acórdame que había un gobernador que tiña unha pinta de nazi, que era. Entón chego eu, empezaba, a meu poemiña decía máis ou menos, me toca a mí por carroza la humorística nota, y veremos cómo sale. Puede que alguno se enfade al oír mis desenfados, mas yo soy de los osados y no me causan pavor ni los semblantes esquivos ni los gestos de terror. El que se pica, ajos come, dice un adagio vulgar, que no se pique aquí nadie o se tendrá que rascar. He aquí puestas en ripio todas mis observaciones. Si alguno se molesta, yo le pido mi perdón. Entonces empecé a invocar los personajes todos. Había un pobre hombre de 50 tantos años ya, que había que mandar instrucciones no para todo aquel cuartel de invadidos. E acordo de que este hombre chegaba a ir dentro do patio, chegábamos ali frente ao muro e dicía media volta, coño, media volta, por favor, non era capaz de circular, entonces nós, don Faustino es el primero, le nombramos decano, a continuación Montero, que tiene cátedra, entonces iba metiéndome con todos un pouco de broma, o bueno, a casa de meter comedia, pero gustou-lhe tanto que ao final, o gobernador aquel, empezou a rir e a aplaudir, e entonces a mí, non hai sido apoteósico con mí, tive que facer copias para a directora da Normal de Lugo, para o inspector jefe, para o propio gobernador, unha maquiniña que tiña unha portátil e tal, e me acordo de parte, conservo o original, eu teño, destas cousas teño así, unhas cuantas curiosísimas, como, por exemplo, por unha castelana, un himno da gasolina, que ensinei a outro sargento, que depois agrada, era un himno de chunga, con a música do himno do Polaco. Adelante con la gasolina, suspendió la campaña, estoy ocupado todo el día y no te puedo ver. Y seremos en todo arranque, estaremos marchas adelante y luego desembarcar tras el coche de matar. Sí, se manda el capitán Vega, que el coche se cae. Bueno, enseña o tío hai unha etapa que facemos a instrucción un poblillo, xa primeira por Eloy Cascor, aquel héroe Cascor que a instrucción, o sargento enseña a cantar, e ven cantando. E o jefe da Guardia Civil quedou escoitando, e de repente parou e dice, pero ustedes, que ven cantando? El himno de la gasolina. E pero usted sabe lo que vienen cantando. Sí, señor, no, pero ¿cómo van a repetirlo en un paquete que el arruino? O homem era, vamos contar con yo a ti, fíjate, oí, y yo pensé, pero le mandé que yo enseñara, o chaval a que ya la cantaba por ahí, pues estuvo unha serie de aventuras. Estando xa nunha escolilla xa en propiedade en Lugo, Santa Copa de Lugo, pois ali había un grupo de amigos, había un tío que tiña un acordeón piano estupendo, había un vegueiro, había 2 ou 3 que tocaban guitarras, bandurrias, e eu tocaba mandolina, voz e guitarra. E fixemos un grupinho así para andar de coña nas festas, sobre todo as feiras de Nacela.
Os días de feira, íbamos ali, entre nós, tiñamos media dúcia de pezas, uns pupurris negros e tal, con calción intercalada, non? E había dous bares que tiñan unha pista de baile. Entón, nós dábamos ali, unha serenata, e tiñamos bebestible gratis e merenda gratis, que eran os tempos de dificultade, non? Entón, dixemos, vamos, e chamaba a orquesta Chintófano, os acordados chamaban Chintófano, o acordeón, era o acordeón piano precioso. Entón, un día, chegamos a cociña ao bar onde paraba eu ali, estaban celebrando a comisión de festas do San Ramón de Santa Comba, que vai ali medio Lugo, unha festa extraordinaria, chorraron ali, non sei, dos ou tres meses, fixeron ali un escote e coño, vamos a fazer outra festa. Era coa condición de que a orquesta se desmoza. Bueno, tedes que sacarnos os carnés de músico. Era unha outra festa de virgen no ano 44, ¿sí? O carné de músicos chegando ali por región. Son músicos. Natural de Santa Comba. Ainda teño un carné un carné renovado de cada ano. Pero tiña o carné sindical, aquele que daba, cos colores, non? É o carné sindical, sí que me quedei sin ver. Nós tamén temos do sindicato. Também. Música que atuar. Sindicato. O meu, peguei unha paisaninha, os que tiveron o carné sindical, dabanlle, salvado para as galitas. Eran uns anos difíciles, entón, rematou nas mans unha paisaninha ali de Nadela, que lle permitiu cuidar manter as súas galitas. Manejo douro, por mi ben, emigrado. Ali teño un carné que daban no Goberno Civil, renovaban cada ano, en que figura como especialidade animadores, porque despois terminamos facendo ali, ensaiando durante un mes na casa de unha compañera ali. Ao final buscamos 3 músicos da banda de Lugo, un batería, un saxo, un clarinete, un pequeno, bueno, os tíos, as pezas que le digo nos seguían, ensaiamos a misa, a misa de Ángeles. Entonces, por si acaso, o do acordeón, eu escribía ali, non sei que se salira de tono, escribía ali, Kyries, Gloria, Credo, Santos, Agnus, diría, aquel día. Entón, fixemos un pastor tremendo, e a orquesta, entonces, houbera, aquela, no Círculo das Artes de Lugo, unha das mellores orquestas de España daquel tempo. Facía unhas festas extraordinarias ali por Pasco, ves? Era a orquesta Manolo Vélez e sus muchachos. Eran uns 30 músicos do millorciño que había en España naquele tempo. Entón, a mí deu-me ver, desde a minha orquesta, Chintófano, Abel Pousa e sus jabatos. Teño referencias xornalísticas. Entón, ali empezamos, nós tiñamos fama de que terminábamos a música e chabredes, isto vai terminar como Rosario da Aurora, estos empezan a soplar. Ao empezar aquí, o que teñen que fazer unha necesidade, como decías, cruzar esta finura, augas maiores ou menores, que vaya ahora. Porque ao empezar aquí non se vai ninguén. E non se admite nin refresco. Efectivamente, temendo que era todo moi ben. Pero, curiosamente, a pouco tempo aparecen unhas rapazas a pedir unha pesa que non tiñamos, que nós ensaiáramos unhas cuantas pesas, deberíamos ter unhas 12 pesas, 6 que xa conocíamos, outros estivamos ensaiando ali con discos que nos traía un señor da Radio Lugo, por que tempo. Tiñamos unha gramola, veña a repetir. E eu tiña bom oído, mellor que os outros, así, sin buscalo, que dime, fui o director e o vocalista. E eu tomei, me dixes a mí, tiñamos aquí con altavoces, xa, así, e pedíamos unha pesa que non tiñamos. E eu debín quedar un pouco parado, pero dixeme moi ben, dixen, primeiro, sinto moito, pero
verdad que está comprometido todo. Sí, hasta ahora da CEA, temos o programa xa comprometido. Recordo que había un guardia civil, daqueles de bigotes que tinha. Eu digo a cousa, e ven o home e digo, oiga, teño visto arajalleiros, pero como usted ainda non. Entonces, dou o nome por gaiteirinhos que tuve que poñer os cabos barreiros. Arajalleiros, foron os gaiteirinhos que creo na miña escola, onde tuve un curso escolar. O sea que teño aventurinhas tamén, deste tipo sin pretensión. Estou ao lado de dos homens extraordinarios, dos músicos, pero se non tens que no seu tempo todo. Hai que ser tocando o birimbau. E o tamboril non o temos tocado xa. O tamboril é dese foi autoridade. Foi para enseñarle a bailar a coñeira. Eu tiña unha compañeira, bailaba moi ben, pero para facer o ritmo. ensayar, para facer o ritmo, pois eu con dúas maquetas, dúas madeiras daquelas pizarras que había na escola, redoblando en unha silla de madeira da propia escola, e teño fotos de madera doblando. Teño cousas de humor, un gran sentido de humor. Todavía sigo tendo. Como vedes, a Berlino non hai que preguntarle moito que sabe de falador. E conta moitas anécdotas, eu non sei se vos queredes preguntar. Ten 91. Sí. Xa digo, 91 primavera, porque eu nací un 14 de maio de 1914. Se eu cumplo anos en plena primavera. A cumplir primavera. Logo que dicía que se alguén quere preguntar, eu desde logo decimos de novo, como dicíamos outro día con Elixio, de que realmente o que se aprende sobre ou como se chega a configurar o pensamento da xente non é necesariamente por mediación de libros, que moitas veces se creen ou non, ou dan experiencias, ou dan unha visión relativa das cousas, sino que o coñecemento na distancia curta coa xente é que proporciona efectivamente a mellor síntese de como foi ese tempo que eles viviron. Tanto Elixio que nos contaba cousas como a Berlino que nos contou outras moitas cousas tamén e que nos podería contar moitas máis, pois son cousas moi interesantes para configurar e alén, se coincidides con ele que vedes en máis ocasións, notar que é unha persona entrañable que se pasa moi ben con ele. Nós temos falado horas e horas e sempre se nos queda curto o tempo para falar de historias, para dar as nosas opinións, para razonar, incluso para sufrir muitas veces pois, a perda de xente que queremos moitos todos e tal. E entón eso vai configurando máis minorizado, pois vai configurando ese pouso que queda en cada un de nós. Eu supoño que a vos que se vos pasaría pola cabeza, ao mellor non vos atrevedes, pero eu pido que vos atrevades a preguntar, a saber, a sacarlle o pecho a moitas cousas que poden quedar ignoradas e que a mellor a Benigno si nos pode dar a clave para o seu conhecimento. Eu creo contando cando fomos cousas do Partido Realista, é algo que a persona fala do Partido Realista do que pertenceu, sobre todo por como está derivado ahora o Partido Realista. Bueno, todo o Partido Gasolista menos este final, sabe? Este final, lamentable, é un home que, no seu momento, foi ali no Grove, onde Chesky popularmente, é un home que buscar, de alguma maneira, un carguinho e tal, foi membro do Partido Realista do Grove, foi, no seu tempo, seguramente o mellor grupo político de todos os tempos e de todo o Galicia. Estaban editando un boletín durante 2 anos a pico, non? Por este que se fixo cas siglas e que agora xuntou a que nunca faltou un cano unha merenda e tal, e xuntou algún que como o canto a merenda, non? Esta aí, por desgracia, por sorte, eu considero que quede como unha lenda,
a xerontía, efectivamente, en Galicia, xente que era buscar o máis limpo, o máis puro que tuvo a historia política de Galicia, ten unhas siglas venerables, que son esas. E agora, traballando con elas, non lles vai servir de nada. Porque a cousa está tan manipulada. Ademais, din que, con moi poucos, querían unha herencia que exixe unha ética exemplar. E amigo, digue, para isto, fai falta ter aquela ética vital, total que tuveron, que tuvo Bóveda, que costou a vida, tivo Castelao, que por iso quedou como modelo de ética. E agora, cando se discute nación galega, para mí, sí, nación. E digo, bueno, se queredes ver o que é decir nación non é renunciar a ser España, en absoluto. Nación é sencillamente que Galicia repasada outra vez o sempre en Galiza, que é o libro de política que ninguén se atreveu a facer en ningún, a facerle sombras sequera, non? Aproveitarán de algúns e tanto, que se di concretamente. Galicia é unha nación porque ten todas as condicións que se exixe a unha nación para que sea tal. Ten un territorio propio, perfectamente ten un idioma glorioso para poder tratar, ten hasta unha economía tamén típica, moi axustada ás súas necesidades, ten empezar aí, ten que examinar punto por punto, e aí onde coser. De maneira que, e depois isto non ten nada que ver, isto non fai falta ser separatista, porque nós levamos uns cuantos séculos convivindo xuntos, e non é romper, e a máis, nós pretendíamos que Galicia podía ser o asideiro para unir a Portugal tamén, para crear a Gran España ou a Gran Iberia, non? Unir Portugal, a única que podía aí entenderse, de feito, porque de mañá, aí está a Asociación de Escritores non Liga Galega, non facían unha cousa, non iban, porque non. E 2 días estaba en Tomiño, Na raya, xito, chamas así. na fronteira Portugal, era a cousa, Goián, e aquele outro povo que ali enfrente. Temos, Castelao e Boco, aí así. Aquilo que se depois, cando a celebración daquela do Santa María, aquel Pepe Bello, e Sotomayor, co Carvalho, cando se fixeron todos aquele barco portugués, Santa María, pois era xa, non é? Era para defender a cousa de Galicia e Portugal unidas num programa común. O sea, hai moito que criar por aí, e seguimos sendo, por sorte, para nós, os que teñen unha historia, é que, vista a través de Castelao, pode-se dicir Galicia é a nación. Non é para decir que isto renunciamos a ser da nación española. Chamarles que é nación de nacións, o que é que non é un Estado. Pero queremos o término nación, porque ya cai, porque temos o que debe ter. Calquer país, hai moitos outros que non teñen siquiera a mitad das condicións que ten Galicia. Por tanto, para mí, basta que dixera Castelao. Está aí perfectamente razonado. Entón, sí, defendo isto no que poda, non fago tampouco unha guerra santa, o marido de Coruña no caso de Don Paco de Cilla Don Paco vai bater os gigantes, síntese máis patriota que a Fraga, porque a Fraga aí, con a bandeira non picou, do outro, sí. Respectar a Castelao, acórdome que no 50º, no ano 2000, organizou a Xunta un congreso castelano de alianza, antes do Leite. E ao final celebrouse a presentación aquí no
no Centro Excepcionalista que hai en Santiago, aí entrado Caro Campos, a presentación da obra completa de Castelao, financiada por a propia Xunta, por Caixa Galiza, que era como entidades máis. E entón, a min avisan, hai unha presentación dos libros, pero que fora, montaron un coche e tal, como ali, pero non me dixeron que iba a intervir, mas eu te vejo ali, son o primeiro que teño que intervir. Entón, dixen, bueno, vamos a presentar a obra completa de Castelao. Este ano fixeron cousas moi importantes, xa se fixo algo do que se puido, cada centenario, ano 76, pero que era preciso moito máis. Eu, concretamente, con este acto de hoxe, son 63 intervencións directas miñas a través de toda Galicia, nos sitios máis diversos a través de Galicia. De maneira que, a mí, síntome orgulloso, tranquilo, feliz, felicítome, en nome de Castelao, en nome da Fundación, felicítome. Inmediatamente fala a plaga. Aquí o pousa hoxe disfruta de tal maneira que salelle a satisfacción hasta por os poros, porque de grande para más, sallle a satisfacción. Pero sí, hasta eso, non? Outra anécdota é o de que fixeron un seminario, non sei que, no maior enemigo, na casa do maior enemigo de Castelao, na festa, que me contou min vindo para aquí. En Rianxo, que fixeron a Xunta que fixo un seminario sobre Castelao, algo así, que me contou a min, e que foi xusto, fixeron xusto na casa do maior enemigo de Castelao. Este congreso foi na casa de Viturro. Viturro creo que era o secretario da Diputación de Coruña e era o gran cacique, tiña ali un paso, ali en Rianxiño se chama, e era, metiuse con Castelao, o pai de Castelao, era liberal, curiosamente o pai de Castelao era partido conservador, e fixe unha guerra santa con un órgano, non sei se era semanal, el barbero municipal, en que aparece un barbero rapante as barbas tamén ben logrado, a figura do cacique do Viturro. Viturro, nunha certa ocasión, hasta quixo derivar un hórreo, un hórreo moi pequeniño, porque foi pouca alabanza que tiñan os Castelaos, pero ali está o hórreo. Entón, Viturro, dicindo que había que derribar aquel hórreo, porque estos artefactos dan para a impresión a la vera de los caminos. E entón, en Rianxo non atoparon que se era de regalo outro. Nos foron ali, a parroquia das Salas, que era ali a 3 kilómetros. Caminaron, Salas, para regalo. E entón foi unha movilización popular. Había un personaxe, unha pesca destas, casi a principal, na muller das pescas, da pescada, e chamaban a Caranitas, a capaterou ali a un grupo de peixeiras e homens, e a pedradas largaron de libros de asados e as que fixeron. E o hórreo tiñe que estar ali, que é realmente un monumento á dignidade do povo sincero do bíblico. Está ali, nunha finquinha, agora caen máis, eu sin vergonza que quer fazer muito millonario, a costa da herencia, ten a herencia que deron as irmás. Pensamos sempre a posibilidade de colaborar en tanto, non? Saliu un rato, de repente, desatouse, sabe, estas cousas que se poden ignorar, se poden localizar, centos, millóns, eu tudo discussão, participo com ele, nunca pensei que houvera algo assim de especulador, a meio de um homem, de uma figura legendária, nunca pensei. Eu creio que tinha tolerância, muitos disseram tolerância, senão não se explica. Nós pedimos
que poñas preso a esta casa. E nós vamos a facer unha comisión a pedir que a Diputación, por menos a da Coruña e Pontevedra, a Coruña estaría ancha aí, a Pontevedra porque estaba Pontevedra. Dixo aquilo de novo Pontevedra. Dixo que quería ser Pontevedra. Por vocación, por voluntad propia, de que é bastante máis que unha serie de Pontevedra, unha de novo. É elegir, porque quer ser unha patria. Bueno, que non hai por recollerlo, seguimos aí, pensando se poderemos frenarlo, complicando a vida. Estamos lle dando uns datos a novo goberno da Xunta, que só temos nós, con detalle, estamos os dando para complicar un poquinho a vida. Porque era que nós decimos eso, nós de precio, pero non un precio para especular, porque ademais non se vale. Esa casa vai ser declarada de interés cultural, e entón non se vai poder tocar. O mellor por dentro, sí, por fora non se vai poder tocar, porque ten aquí 5, 6, 7 marcas. O noso castelao é unha casa sagrada para moitos galegos. En isto estamos por todos os caminos, porque Deus, mellor. Efectivamente, se pudera facerse a obra de castelao completa, digo centos de millóns, e miles de millóns. E dixerlle, alguén me dixo que se querían comprar un yate de alta categoría, facer un super chalet, como aquel que tuvo o rei da Arabia Saudí, aí na costa do Levante, e tal. Dixeron, collo, tal, dixeron, non, porque invocou que a súa mulher, dixo, manda, collo, hasta nin siquiera daba os pantalóns. Como? Acaban de decir, invocar a muller. Creo que isto é algo que a tua muller non ten dereito. A meter o buciño aquí. Isto é algo sagrado. Oye, que sabe. E se non sabes, volvo a dicir. Temos que facer estudar. Estudar. Se queredes máis cousas, pero Nada máis, hai que ir recollendo porque ás 11 esta xente. A mí o que me está chamando moita atención do día de hoxe non é un pouco toda a idea que tes do que foi aqueles tempos, un pouco a grandeza que se lle daba ao exilio galego, non? Que tes un pouco idealizado pensando en que hubo xente que se preocupou de manter viva esa luz, non? E, por exemplo, outro día falando con Eliseo Rodríguez, pois vimos realmente que si foi unha destas persoas que no exilio contribuiu a crear patria, non? Por así decirlo. E a mí chocábame un pouco, como usted, o tema de valorar a xente que quedou aquí, as circunstancias que quedaron, porque, claro, é o que decía, ustedes saliu nun pasquín en Santiago para dar un meeting da UHP, que era a Unión de Irmáns Proletarios, que eso non é decir, pois, é que eu non estuve metido en nada, non? Senón que, bueno, pasou por eso. E despois, pois, toda a trayectoria que levou na posguerra, na dictadura, de sin ter que marchar daqui, incluso parecendo que se esconde así un pouco as orellas, sin querer, como explicaría, sin que se sepa moito, pero horadando por debaixo o sistema, non? Esa labor, pois, que a mí me choca, porque ao mellor estaba convencido de que aquí toda a xente puido marchar ou tuvo que fuxir, e, sin embargo, pois, eu considero que todo o que estaba, o que comentou das experiencias que tuvo na escola, ca banda de música, ca obra de teatro, que eso era todo un pouco, pois, graniño a graniño e sin grandes pretensións ir mantendo
esa idea, ¿no? Eu podo decir que Porque levamos 68, 67 eu estaba en frente das juventudes bueno, creo que foi no 69 ou no 68 unhas eleccións para o Consello Local do Movimento no que participei e fui un conselleiro local do Movimento. Podes decir que internamente Avelino e todo ese movimento de escola que había na Granxa Barreiros que era odiado polos falangistas. Es decir, era algo que tiñan que soportar, pero tiñan que soportar. Antón de Marcos, por exemplo, era considerado un especulador e un extraterrestre. E era considerado un tonto. Nesa época, por exemplo, a comarca do Sabiñao era considerada zona roxa. Ainda nesa época, estou falando de relacións que eu tiña, primeiro tamén, coa Guardia de Franco, con aquela xente, nos estudamos no frente de xuventudes e conocíamos aquela historia. Isto era conocido, e sabíase que era peligroso, eles sabían que era peligroso, pero tiñan que soportar. E por dentro que este labor foi fructífero, foi interesante, foi unha resistencia dentro, non de conferencias, pero sí de traballo, porque si podemos decir, a Avelino non dixo, que a parte da escola, é dicir, nestes centros, nestas escolas, nestas cousas, había chátoras, había conferencias, había cursillos para agricultores, para modernizar cultivos, había cursillos para a sanidade, para que as familias modernizaran a súa sanidade, había cursillos de todo este tipo, que era traballar, era dar trigo de verdade. E iso é importante. Claro, pero é que iso, por que non se pon en valor? Entendes o que... Porque os tempos non ponen en valor moitas cousas. A propaganda e a forma, onde está por fora, as veces vale máis que o que vai por dentro. Sí, quedámonos co envoltorio. O máis das veces, non? A máis das veces, sí, claro, é que te sorprende, por lo menos a mí me sorprende estas cousas. Entón, nós conocimos as épocas en que aqueles que corrían diante da policía nas manifestacións eran os heróis, e había xente que estaba socavando, traballando, en silencio, facendo moito máis labor. Aqueles perderonse, que enchufaronse básicamente e están onde están. Os outros continuaron. Cambiar o sistema desde dentro. Pero eso non sabe na foto. Xa non é tanto seguir na foto, sí, é dar a xente que realmente, non sei, que o mellor vexo desde unha perspectiva un pouco idílica, non? Sabes o curioso? O curioso é este ano en agosto, no Festival de Pardiñas, tivemos unha conversa con moita máis xente, estuvamos un momento de tradición, confinado por a María, de máis xente. E o curioso é ver a ilusión posta na nova textura que nos puxeron as eleccións, a ilusión posta por un mozo de 91 anos. E o vigor con que decía, pues, é que agora é posible, a que agora non sei que, non sei tan importante, frente ao escepticismo de alguna outra xente, entonces, esa é unha lección, é dicir, a unha persona a que os 20 anos ou 20 e poucos anos te truncan as ilusións, pero además que te truncan a machetazos. E que 69 anos despois sigue dicindo, ya vamos a por eso que está pendiente. Que queremos que nacemos teimudos. Non é o problema de ser teimudos. Eu recordo de falar deste tema con Isaac, con David, igual estabas aquí tamén. E falar dunha cousa que é únicamente plástica, é dicir, vos vedes este ano foi ano do Lorenzo Varela, non? Vos vedes as imaxes de Lorenzo Varela cando era novo e ten unha presencia, ademais ten unha presencia dun tío guapetón de cal e cual, ben franchado, forrido, van pasando os anos e o desencantamento das circunstancias para Galicia, porque si, as últimas fotos que hai do Lorenzo Varela ten unha cara de vinagrado terrible, sin coñecerlo, pero é que miras tamén a aquel que era o que estaba de catedrático en Lugo, Carballo Calero Ramos de Fernández. Carballo Calero pasou o mismo, vos vedes as fotografías de cando mozo e un tiro, unha presencia, e o desencanto que levou. E algo activista. Sí, pero e analizas a fotografía de todos, a estética, e perderon, notabas que
que perderan. É dicir, que perderan a súa propia guerra, a súa propia dignidade. Por tanto, claro, falando de todo iso, eu recordo de falar con Pepe e con Isaac, falando, dicindo, oye, pero é que se notaba, trascendía, e como non se iba a notar? Se eles sabían que non o verían. Claro, o feito de ver unha pequena luz, ainda que seña, pois, de momento, moito máis que a realidade, non? Pois supongo que é unha esperanza, supongo un abrir os ollos, un despertar de alguma maneira, un creer. Claro que vai haber provocadores, e haberá centos deles, e haberá que estar tamén, pois, preparados para esas perversións que sempre sacarán. Pero, bueno, a mí dá moita esperanza por xente como Abelino, a xente como Isaac, que sempre está. E que é increíble, sempre está propoñendo cousas e facendo cousas. Estás canso reventado e dice, no, hai que ir a todo el sitio. Dices, me cago na leche, vai o primeiro conducindo, que xa nin ve, eu que sei. E toda esta xente é así. O sea, que están feitos que incluso o memorión que tedes é un síntoma complexado total e absoluto. Xa non digo, non sei se coñecistes a Manuel María. Manuel María, boca, cabeza de negra vidas. Acorda de que tamaño era o pau do mapa da bandeira galega cando en Cuba no ano 30 non sei que. Pero, eu se teño que recordar todo eso. Que va, incapaz, que claro, menos mal que vos teño a memoria. Pois eso era o objetivo, ese era o objetivo principal, eso máis ou menos que dixeste antes, ese era o objetivo principal que plantea a Asociación Cultural Aberta, recuperar esa memoria. É fantástico, o que pasa é que nos quedan moitas cousas. Con a Belina e con o Elixio teníamos que volver a estar outra vez, con máis calma, porque de certo, houve un caso moi curioso con o Elixio, cando nos marchamos a casa rural outro día, quedou ainda con este home hasta as 2 da mañá, non sei que quedou, como si va o caso, botaría hasta o tío, son os libros abertos que cambiaron, os libros que cando empezas a debullar páxinas, o señor Belino, igual. Eu digo que vai pasar. Entón ese é o objetivo deste. E outro objetivo é o que acaba de decir. Porque así xa de paso decimos, fazer publicidade. O martes temos con vos que iniciamos o curso de cultura tradicional. Por que vos e por que esa cultura tradicional? Porque, Bachiña, decíamos antes, esa cuestión superficial, cultura que nos queren meter agora, macho, está acabando con outra, pouco a pouco está acabando con outra. Entón, temos que estudar todos. É a perversión, é a mesma perversión que che dicía antes. Mira, outro día estuvemos cantando en grupo, Miriam e teñen xa por costume que vayamos cantar en festival, e estábamos cantando e veu un do xornal da vida preguntarme a min pois que pensaba das festas, e dicíalle que estaban perdendo a esencia. É dicir, a esencia das festas de San Froilán, as festas de San Froilán non son como as de Coruña, nem como as de Pontevedra, teñen un cariño especial. E cal é, pois, eso sabémoslo os que as vimos, os que as vivimos. Teñen que son rurais. É dicir, unha persoa que veña do medio rural vai se sentir como na súa casa no San Froilán. Por qué? Porque ademais son festas de barracas, festas de bailar, de botar en pé, de paseo, de notar ferver a xente, de tómbolas que berran, de ruidos, de caramelos, de algodón de caramelo, entendes? De toda esa feira, unha feira exposición onde se siguen vendendo aguilladas, onde hai homens que, pois mira que vaca máis chula aquela, pois mira que non sei que. Todo isto confabula unha pila de recentes terribles, que a señora, que ademais é do PSOE, pero non sinto moito, pero a señora concelleira está atacando moi suavemente. En plan puta, ademais, citei a palabra, en plan puta, porque se ti vas de frente, a xente reacciona. Ahora, se vas a Modiño, sacando actuacións de grupos tradicionais, vas sacando desfiles, vas sacando e vas anulando o propio, a esencia, vala comendo e cambiando por grandes actuacións, grandes concertos, pois xa non hai tómbolas, non hai a carreira de motos, xa non sei que, valo sacando un pouquinho a pouco, é o modo de defenestrar. Quen pode decir todo iso? Pois os que coñecimos, mira, na atmósfera non se ve algo que falta aquí. É dicir, falta xente. Falta o fervedeiro de xente reclamando ruidos, reclamando o dereito a festexar. Entendes? Claro, esa é unha perversión como a da bandeira,
non te vayas chamar a... E entonces, no libro que citou Avelino, no Sempre en Galicia, Castelao advertía tamén. Hai moitos perversos, e citos, di o nome. Necesariamente nós temos, e ademais non devolver a bofecada, pero temos que facerlo moi elegantemente e con moita inteligencia, e recuperar e dignificar todo iso, porque realmente iso é dignidade. Eu prefiro esa dignidade humilde que non me importaba que nos peguen de fora. Lógicamente, nós temos, por eso me gusta tanto aprender deles, entendes? Porque se dan unha explicación que non acabaches en ningún libro. Por que pasou isto que non entendo? Porque non me explicou todo isto. Pois, preguntas e entonces contéstanche, oi, é que é así. É que o libro é frío. O libro é frío, sí. Pero esta xente non. É que é viva. E ademais é xente contradictoria. O libro nunca é contradictorio. O libro non é máis que eso, como escrito. É que non é... Ou dá a interpretación do libro ou dá esa interpretación, pero non eso, pois... No, mas non é o mesmo, por exemplo, unha curiosidade. Non é o mesmo ler no libro, o mellor, que Elixio dicía a Castelao, por exemplo, os talvías que os contei, como contaba todo día, non? Cando dicía Castelao, dicía, ti coídame das bicicletas, que o talvía ven o eixo, porque como Gaudí morreu con a bicicleta, con todo, aí, con fantástico. Ti, con Castelao, coídame das bicicletas, É que a memoria esta é memoria viva. Outro tes fotografías, pero a fotografía é o rincado do libro. Cando se fala de que vai á casa do outro por a requisa das escopetas, ti estás imaginándote unha casona, estás facendo ti a memoria viva. A Avelino nos sorprendeu moitísimo, e hai aquí algúns deles que estaban neso, cando chamamos desde Canal Radio, que temos un programa, nós non coñecíamos a Avelino para nada, chamamos, non? Porque a Barra Castelao celebrábase naquele tempo un ano máis do nacemento de Castelao, ou a morte, non sei exactamente. Nós pillamos os efemérides e chamamos. Todo eu collín unha enciclopedia e dixen, a ver, quen é o presidente da Asociación de Castelao? Este señor, vamos pus a ver quen é este señor, e tal. Foi fantástico. E máis, era para que faltara 15 minutos e ocupou o programa, agora sí, porque foi fantástico. Non, pero nós interesamos. Nós encantamos. Foi fantástico. Pois xente que nunca se dice non. Eso é. Sin embargo, outros hai que mandarles unha instancia. E resulta que ao final son uns anécdotas superficiales, de envoltorio. E sin embargo, claro, é que... Bueno, pois vos diredes. Que senón, damos un aplauso a Avelino. Sacando no meu que veu hai uns anos a hacer emocionalmente aos mártires. Cando viñera a facer de ofrenda aos mártires. Sí. Sí, aquí a Padre. Aquí en Garralda temos todos os anos, temos aquí ao presidente dunha asociación que se chama de Lungaterra. Facemos todos os anos a obra de teatro dos mártires, Manuel María. Eu pediría ao noso presidente que o convidara como invitado honor ao vindeiro ano. Bueno, por la miña parte non hai ningún conveniente, pero eu non son só Abril de Lumeferro, hai algúns máis. Sí, pero terei que falar cos demais, non? E ti eres o que eres, secretario? Claro, justamente. O ano que ven, a representación que se ve aquí na obra de Santa María, de Lumeferro, que lembra os mártires de Garralda, e que se representa, pois, máis ou menos, é o sábado seguinte. Entonces, para que este año, para o 2006, pois que asista como convidado da asociación. Bueno, pero invitarémoslo máis oficialmente a través dunha chamada ou unha carta. Ainda que agora xa quede invitado, pero... Claro. Porque daqui a lá, ao mellor, ainda ocurren moitas cousas. Contanos máis historias. Oye, con vos vai despois, non é? Con vos vai despois. A invitación. Pode haber outra invitación, por favor. No, por la cara. Bueno, pues muy bien. Digo logo.
tratades. No, mire, encantada, polo menos eu. Porque me dou a sensación de estar falando con meu avó na lareira. Cando me contaba os contos dos coucellas e de todo eso. Eso, o cando escapaba, o cando miña abuela andaba pois trapero. Vale, muy bien, pues nada, gracias. É a forma de caso, aquí fai moita prova. Olha que dixe, é o ambiente. Que temos un mundo de conseguir. Eu vou enseñar aí. Así que outro día foi a lixo. Pero para ser non está mal, Bueno, Os mos están un chivico ali con pico. ah, que era. No, pero puedes tomar o tal. Non me comerá para dixir. Bueno, pero eu non se pode. Bota en tu pico. Como ele Dice, dice. o pavo en tu pico. É muito chiquitez. Sí, señor. Pero que máis? A onde lle dou? Adiante, estás aquí. Bueno, amor. Creo que foi chiquitez. Gracias a usted. ¿Cómo? Gracias. Ah, no. É algo de menos. A mí gracias por vir, gracias por vir a eso. Sí, duro por la situación que hay fuera. Eu dixei que chamar un grande de Mira, vamos todos. Yo le digo a los dos. Estas cosas, la verdad que... Hay que contar esto, de verdad. Siempre es algo que aprender y siempre te es algo Todo que enseñar. Es una pena. Bueno, vamos a tomar agua. Otro día, vamos a Sí, come ti dico, deve ser proprio il governo un lunes hubo aquí una charla Hasta luego, Lucas.